agora mesmo che traio o cafeíño, Tuto? É unha aspirina, se falo favor. Claro. Apañei berberechos na beiriña do mare. Apañei berberechos na... Que fas, Miro? Un deses deportes de aventura. Chámase barrer seita. Estás me enchendo o almorzo de lixo. Iso amañase nun pispás. Será porco? Ala, agora son porco porque limpo. Contigo non hai que se entenda, rapaz. Coa dor de cabeza que teño de ter que aturar este baldreu. Coa dor de cabeza que teño. Só lle faltou dicir isto é un escándalo, Pereira. O caso é protestar por algo. Anda, ti, vaille levar este café a Tuto. A ese repugnante. Se quere un café, que vaya a un bar. Isto é un bar. E dalle tamén unha aspirina. Quiosqueiro do demo. Ala, a darlle todos os caprichos. Para non dar a lata de día, hai que dormir polas noites, Xa me gustaría, teño a cabeza como un bombo. Truxeches má aspirina? A aspirina, pero que non sirva de precedente. Isto é un bar, non unha farmacia. Isto é unha urxencia, Miro. Vai-me reventar a cachola. Pois ollo con salpicar, hoxe mudei a camisa. Graciosísimo. A ti nunca che doe, claro, como ti non tes diso. A cabeza é como apéndice. Se doe, mellor non telo. Habías de estar no meu lugar. Des que montaron o inferno debaixo da miña casa, por noite non hai que encerre ollo. O inferno está debaixo da túa casa? Xusto debaixo. Me cago en Satanás. E non paran de poñer música. Desde as 6 da tarde ata as 6 da mañá. Rock, heavy, bacalao, chundó, chundó. A todo volume. Dígoche que é unha tortura. Mi madriña. Eu que pensaba que iso do inferno era un invento dos curas para meter medo. Ño! Que tes, cuñado? Nin que acabaras de velo demo. Pois case. Montou o seu negocio aí ao lado. Que negocio? O inferno está no baixo da casa de Tuto. Sí, xa sei. Sabíalo. Parei ali un par de veces. E puxeron to lume nunha perola. Pero que parvadas dis, Miro? O inferno que hai no baixo da casa de Tuto é un pub. Un que? Un bar para tomar copas e bailar polas noites. Chamas así, Pub Inferno. Os veciños están que botan chispas polo ruido que arman. Eu en Suiza tamén tiven un problema así, cos moinantes da discoteca que había debaixo do piso. Pero eran eles os que se queixaban do ruido que armabas ti, Paspán. Ese é un detalle sin importancia. Mira, se Tuto non queres coitar a música dese bar, que tome uns tapóns. Cuñado, os tapóns de cera non se toman, póñense nos oídos, Por iso a mí nunca me funcionaban. Vou ao mercado, Miro. Ocúpate do bar ata que chegue Mónica. Ata logo, irmanciña. Non esqueza las nécoras, Que nécoras? As que me vas poñer pro xantar, cuñado. Mira, vais a acabar iso de comer aquí todos os días de violín. Veña. A miña presencia é unha alegría para este bar. Sí, sobre todo cando marchas. Oes, por que non vas comer a casa de Charo? Porque xa pasei ali a fin de semana. E non te atura máis, claro. Que non, cuñado. Charo está encantada comigo. Como Balbina comigo? Sí. A ver, que foi o primeiro que che dixo Balbina pola mañá? Pois dixo... Miro, non mexes por fora. Ño. Sí. Estaba no cuarto de baño. Sabes o primeiro que me dixo Charo pola mañá? A ver. Cariño, non sabes como te quero? Sí, non sabes como te quero. Ver fora da miña casa en 5 minutos. Que non, Miro, que Charo tolea por min. Pois anda con ollo, miñoca, que estas cousas sempre acaban igual. Como, figura? En boda. Eu casar con Charo? Non. A min chégame con pasar a tarde dos sábados no seu sofá vendo un partido mentras ela cose os botóns das miñas camisas. Só estás con ela por interese. Eu fago por ela, Miro. Charo é feliz tendo diante un home cos meus encantos. E ti sacrificaste. Exacto. Sobre todo, se te roupa para coser. Todo é intercambio, cuñado. Eu fago a feliz. Ela faime de costureira, ponme de cear. E na nosa relación, que? Eu poño as nécoras, a cervexa, e ti que pos? A fame, cuñado. A fame. Ás 2:30, as nécoras ben cocidiñas, Que desastre de home. Mira que lle dixen que recolles un pouco a sala antes de marchar. Pero nada. Como sois ese chón. Total, xa ten criada. Oi, que porcallán. Aí volve ese langrán. Esquecería desordenar algo.
Ves por isto, non? Os envíos levios ao correo, eu só fago entregas. Ah, perdón. Vendo a Alemaña. Sí, debe ser da miña irmá. Gracias. Ata logo. Hasta logo. Debe ser algo importante. A ver. Impresos da Oficina de Turismo de Galicia en Hamburgo. Querida Charo, por fin chegou a oportunidade que levabas agardando tanto tempo. Un traballo. Saíume un traballo en Alemaña. Que guai, verdade? Vou actuar no Paf Inferno. Mañá ás 9 da noite. Pois nada, parei ali a tomar algo sábado e o dono pareceulle unha idea estupenda. Farei un deses monólogos cómicos, xa sabes. Eu, o micrófono e o público. Nada máis. E unha chea de chistes, claro. Non sei de que vai ir. Ainda non o teño moi preparado. Vou quedar na casa a pensar no asunto. Non os esquezas, martes ás 9 no Inferno. Abur. Eu podo verte actuar? Non, Roy, é un espectáculo para adultos. Que pasa? Vas a ir en bolas? É unha idea. Pero non, iso está moi visto. Estás moi vista en bolas? Tía calar. E nin media palabra papá disto, oiches? Nin media palabra de que? De nada, papá. Non andarás nalgunha atrapallada de teatro ou algo así? Non. Iso espero, ti estudia, non enredes. Por certo, vistes por aí a miña pluma? A de ouro. É de ouro? É de ouro. E é miña. Papá, ti sempre dis que todo desta casa é de todos. Todo menos a miña pluma. E os teus discos dos Beatles. Exactamente. Os meus discos dos Beatles nin tocalos. Son pezas de museo. Sí, do Museo dos Horrores. Nos pasamos da música prehistórica, papá. Ti non pensarás ir á facultade en pixama. Non, papá. É que hoxe non teño clase. Cando eu non tiña clase, aproveitaba para ir á biblioteca. Ti eras un adicto ao traballo. Ainda o es. Era responsable. E quero que vos tamén. O traballo é a chave de todas as virtudes. Sí, papá. Pon algo de orde na cociña. E compra café, que non hai. E ti, Roy, amaña o teu cuarto antes de ir para a escola. A orde. Non te burles. E vai pensando en lavar eses colorinchos do pelo. Os Beatles levaban o pelo como lle espetaba. Obedece, Roy. Se non queres que cho lave eu coas tesouras do peixe. Tomo café no Suízo e marcho para a oficina. Isto é como vivir nun cuartel. Nada de teatro, Paula. Estudiaron en redes. Amaño do cuarto, lava o pelo. O traballo é a chave de todas as virtudes. Sempre tan responsable, tan formal. Quere que divertirse e escoitar os Beatles. Yesterday, la la lilo, lilo, lilo. Papá, é un caso. Sí, un caso bastante gracioso, sí. Pois claro, é o tema perfecto para a miña actuación. Os Beatles. Non, papá. Agora mesmo voy a rematar ese informe, señor director. Tranqui, colega, que son eu. A ver se aprendemos a chamar, Paspi. Vas necesitar a furgona? Para que ia querer eu esa pota bella que ti chamas furgona? Esa pota bella? Pois non contes con ela para mañá, para a mudanza. Que mudanza? A túa, non lembras? Tens que cambiar de piso. Ah, xa, pero é para o mes que ven. Non, colega. O mes pasado era para o mes que ven, hoxe para mañá. Para mañá? Niu! É certo. Se cadra tamén se lle pasou ao meu caseiro. Non chamou para avisarmo. Será Sagoiro. Diga, sí. Ah, é vostede. Verá, escoite, necesito 3... 2... 1... Escoite... Xa sei que teño que mudarme. Agora o caso é saber para onde me mudo. Ainda non miraches outro piso? Voume poñer a ler os anuncios agora mesmo. Que hai, Santos? E compañía. Un balance, 2 informes, un expediente sobre de divisas e todo para ti, Santos. Para, Pelae, para. Xa teño traballo a mazo, Ordes do director. Aquí, aí. Pero que faz? Tamén son ordes do director.
Pero é que teño que atopar piso para mañá. Vai para a casa de Charo. Charo e máis eu. Somos unha parella moderna. Necesitamos independencia. Ti tes medo de que Charo che bote ao lazo. E non será que non tatura máis de 2 noites seguidas? Charo mor reportarme onde ela cada minuto. Agora veña. Vía. Ala. Quedamos para mañá? En canto remate isto, póñome a buscar piso. Se sabes de algo interesante, chámame. Vale. Vivir con Charo. Para sempre. Se cadra. Ata que a morte nos separe. O carallo. Ten que haber outra solución. No mundo desapareceron os dinosauros e quedaron os abogados. Mellor iría todo se non é deixar afora da arca os da súa especie, pero non houbo sorte. Sei ben do que falo. Meu pai é abogado. El di que é un home maduro. E eu sei por qué. Porque en vez de criticar os seus pais, prefire criticar os seus fillos. Sí, isto está guai. Para meu pai, o traballo é unha das 3 cousas máis importantes da vida. As outras 2 son o traballo e máis o traballo. Vou. Eu sempre te digo, papá, non te preocupes pola madurez. Xa che pasará cos anos. Hola, Charo, pasa. Hola, Paula. Marchou teu pai? Foi almorzar ao bar. Quedamos en café. Sí, eu tamén. Ti? Que raro. Que previsora que és? Toda previsión é inútil santo un pasa fin de semana na casa. Ti veches unha fin de semana movidiña, Movidísima, cosendo camisas e lavando calcetíns. E ti? Pois teño que contarche algo. Pero é un segredo, iches? Ou sexa que teu pai non o pode saber. Vou traballar no Paz Inferno. Con razón non o pode saber. Non lle fará gracia ningunha que te poñes a servir copas de noite. De camareira non, de actriz. Cun monólogo cómico. Agora levas de moito nos pubs. Iso tampouco lle fará gracia. Pois vai ser ben divertido. Titúlase Vivir con papá e outros vechos. Vivir con papá e outros vechos. Trata do difícil que é pros fillos vivir baixo a dictadura dun pai así. Pero Pedro non é un dictador, é un home tolerante e simpático. Ser a amiga de Pedro Barreiro non é mesmo que ser a súa filla. A ti non che está todo o día dicindo Paula fai isto, Paula fallo de máis alá, e non lle tes capturar esa cara de berza mal cocida que ten. Ten preocupacións, como a todo o mundo. Meu pai ten cara de grelo, coa súa cara, 2 patacas e un cacho de touciño. Xa faz un caldo, mola. Vai a modo, non é cousa de enfadar a ninguén, Paula. Isto é un monólogo cómico, Charo. O caso é facer rir. Sí, pero sen ferir a xente, e menos a teu pai. Baixo, a ver se pillo a ese horrible dictador. Total, non vais saber nada disto? Xa non podo máis, Pedro. O bar ese está me toleando. Falaron xa co propietario? Onte mesmo funlle pedir que baixase a música. E que fixo? Darlle máis volume. Que pouco respeto. Ningún. Meten ruído e por riba rense de nós. Xa. Bos días. Tes un minuto, Pedro. Sí, claro, agora mesmo. Pois haberá que facer algo con eses irresponsables. Como un café, miro. Persoa que limpa moito a súa casa. Porca. Porca, persoa que limpa moito a casa. Xa ten que limpar e por quen porcou, non? Xa. Non o sabías. E logo din que o burro son eu. Que foi, Charo? Só quería facerche unha preguntiña. É sobre un traballo no estranxeiro, en Alemanha. En Alemanha non é onde vive tua irmá? Pois sí. E ti tamén vas marchar para lá? Eu? Aquí a marchar. Traballar? Non, eu non. É unha amiga. O café. Ofreceronlle un traballo estupendo na oficina de turismo de Galicia en Hamburgo. Menos mal que é para unha amiga. Sen unha persoa tan xenerosa como a ti, o barrio non ia ser o mesmo. Va, non digas parvadas.
Ei, que faz co meu café? Como Pedro dixo que eras unha muller tan xenerosa... É verdade. Eu levaría un bo desgusto se marchases. Eu, Paula, Roy... Eu tamén. Ti? E por qué? Mellor non me expliques. Se ti marchases, eu tería que aturar a Antón, tamén os sábados e os domingos. Cal é o problema da túa amiga, Char? Non sabe como facer todo o papeleo. Que pase pola Consellería de Traballo e ali aclaranllo todo. E se quere que fale comigo tamén. Aquí che queda, Miro. Ata logo. Ata logo. Oe, Chariño, a túa amiga necesita papéis para ir traballar ao estranxeiro? Pois claro. Pois o mellor é que faga como facía eu en Suiza. Cando encontraba un policía, agachábame detrás dun coche. Va. Pois detrás dun coche é máis difícil que te descubran que detrás dun papel. A eses metíalles eu o chunda polo... Xe, que é vostede cura, non enfermeiro. Sí, pero ata San Pedro dormía polas noites. Como se chama ese pub? Inferno. E que Deus nos perdoe por querelo pechar. A ver se nos pode botar unha man, abogado. Agora mesmo. Farei un escrito e levareino á Policía Municipal. Se non ten tempo, podemos ocupar eu, eh? Deixe. Redacto na casa en 5 minutos e poño a denuncia de camiño á oficina. A ver se lle cai o pelo hoxe mesmo o dono dese antro. Farán as comprobacións pertinentes. Se o Inferno está incumprindo a normativa, terán que multalo. Multalo? A min con que lle prendan lume xa me chega. Xa sabe, Paz Inferno, Praza de Lisboa número 4. Ese é o inimigo. A ver. Esta primeira parte xa sei. Hola. Boas noites a todos. Gracias. Vivir con meu pai é moi divertido. É abogado. Con dicir que os abogados son seres humanos, está claro de que son capaces. El di que é un home maduro. E debe ser porque ten xa máis pelo no lombo que na cachola. Ou porque en vez de criticar aos seus pais, prefire criticar aos seus fillos. Vou morrer na risa. Meu pai é un home serio e formal. É dicir que sempre anda con cara de grelo. Coa súa cara, 2 patacas e un cacho de touciño, podes facer un caldo. Non quero parecer exagerada, pero a última vez que entramos nunha tenda de antigüidades, había unha señora que quería comprar. Pero que raio? A señora ata preguntou se era de madeira. Eu díxenlle que sí, que tiña madeira de almirante. En conta lle dar ordes. E cando saímos preguntoume: de veras crees que son tan bello? Pero papá, se ti aínda estos que creen que o bacalao é un peixe... Vale. O pobre pensa que os Beatles son música moderna. Pero se son do século pasado. Mira, ti no que pasa o tempo, Paula, en vez de estudiar. Burlándose de min. E dos Beatles. Estas trapalladas seguro que pensa repetilas nun teatro ou así. A miña filla estáme convertendo nun personaxe de comedia. Se cadra é que son un personaxe de comedia. Guantanamera. Que, campeón? Toma. Toda a mañá perdida. Traballando. A ver agora como encontro piso en 24 horas, Por o xornal, como todo o mundo. O director recortou os pasatempos, pero deixou os anuncios. Piso amoblado con vistas en pleno centro da cidade. Con vistas en pleno centro. Con vistas o qué? O tendal da veciña. Como son. Duples, grande e barato. Este pode estar ben. Un duplex ten 2 partes. A que é grande non é barata, e a que é barata non é grande. Faime caso. Non sexas agoiro. Sí, hola, chamaba polo anuncio. Que o piso ten 2 partes. Moi ben, pois deixo estar, Sí. Ala, adeus. Hai unha cousa que me rebenta máis que darche a razón, Peláez. O que? Darche estando ti diante. Veña, anda, traeme un café. Ui, xa empezamos. Este. Sí, hola, en canto sae o aluguer do piso? 20.000 pesetas. 20.000 euros. Moi ben, moitas gracias, Adeus.
Este 1 sen ascensor. Este demasiado lonxe. Este demasiado caro. En Pernambuco. Calma, Antón, algo aparecerá. Charo. Hola, Balbina. Perdoa, é que ia un pouco distraída. Que son eses papéis? Que papéis? Eses que acabas de agochar aí detrás. Estes son impresos da oficina de turismo? Non me digas que vas facer unha viaxe. Sí, máis ou menos. Ti soiña? Veña, muller, conta. Para que están as amigas? Mellor falamos arriba, vale? Que pasa? Non será unha viaxe secreta. Non traballarás de espía. Hola. Que vai ser? Recomendo as gambas, estupendas. Podemos dicir que son gambas estilo Miro Pereira. Que quere dicir iso de estilo Miro Pereira? Que teñen o corpo grande e a cabeza pequena. Mónica. Tesme que facer un favor. Conseguiche a actuación no pub, non? Sí. Necesito que me faga os cartéis co ordenador. Teño que empapelar a vila pola noite. Así podes estrear ese programa de diseño gráfico que compraches. Ou sexa, que o favor estásme facendo ti a min e non eu a ti. O espectáculo titúlase Vivir con papa e outros bechos. Mételle algún debuxo gracioso ou algo, vale? Vale. E non esqueza o enderezo do pub e a hora da función. Ás 9 no pub Inferno. O Paz Inferno? Sí, ese que está na praza de... Xa sei onde está, vivo ali. Pois se quere pasalo ben, veña mañá. Actúo eu. A única actuación que espero ver nese tugurio é a da policía. Entón sí que vou rir. Están toleando todos os veciños coa súa música. Vou comprar algo. Sí. Agora mesmo lle traio a tila. Digo, as gambas. Un traballo en Alemanha. Na oficina de turismo de Galicia en Hamburgo. Miña irmá pensou que se cadra me podía interesar. E interésache? Teño alá toda a familia. Papá, mamá, miña irmá, os meus sobriños. Bótalos en falta, non si? E por riba é un posto estupendo. Pide en alemán. Ich spreche sehr gut Deutsch. Ai, sí que o falas ben. Só teño que enchelo impreso, axuntalo o currículo e envialo. Ai, Chariño, isto non vai ser o mesmo sen ti. A que me espera, aturando a Miro e Antón eu soiña. Que cousas dis? Non haberá un traballo tamén para min. Aínda non sei se marchar. Como que non? Acabas de dicir que é un traballo estupendo. Non sei, os alemáns comen o lacón sen gramos. Tes que facelo, Charo. Poderás estar coa tua familia. Pero aquí teño a miña vida e os amigos. Ti, Pedro, Paula. Parecereiche parva, pero creo que non podería estar sen os cafés de Miro. Tes razón, pareces parva. Charo, non podes deixar pasar unha oportunidade así. E Antón? Aínda non o sabe. Teu irmán non se muda para a Alemanha nin tolo. Precisamente. Por Antón é por quen menos pena debe sentir. Se el non é capaz de marchar a Alemanha por ti, vas quedar ti aquí por el. O camándula de Antón non merece unha muller como a ti. Non digas iso. En canto saiba, seguro que se bota a chorar como un neno. Pero non por ti. Polo teu sofá, polo xamón, polas cervexas. Se polo menos eu vise que a nosa relación ten algún futuro. Falas de casar? Muller, non vou falar de xogar ao Monopoly. Antón é meu irmán, Chariño, coñezo o ben. É incapaz de comprometerse con alguén. Non. Tes máis posibilidades de que che toque a Primitiva que de casares con el. Eu non xogo a Primitiva. Pois máis ao meu favor. Se lle falas de boda a Antón, é capaz de pedirlle protección á Garda Civil do canguelo que lle entra. E por que non o fago? Dicirlle que chegou o momento de casar. Pódolle dar unha última oportunidade. Se di que sí, quedo e esquezo o traballo. E se di que non, marcharei para a Alemanha coa conciencia tranquila. Imos cubrindo os impresos. Por qué? Porque Antón vai dicir que non. Ti pensas? Se cadra os impresos que necesitamos son os do casamento. Ña, vaya desfeita de piso,
Iso que o anuncio dicía que era ideal para homes de negocios. Será para homes de negocios arruinados. Viches que pasou cando abrín a villa? Eu nunca vira unha auga tan negra. Eu sí, no bar do meu cuñado. El di que é café. Quédanos por ver este. Apartamento na Praza de Lisboa. Non é ali onde viven Tuto e o padre Nicanor? O piso está de abuten, quedou libre hai 2 días. Sí, claro, porque debaixo hai un bar que pon bacalao a todo volume. Guai, non? Paspi! Necesito atopar un piso, non unha cámara de tormentos. Ño, xa me vexo dormindo na rúa, na estación do tren. Aquí non temos estación de tren. Xa o sei, pero non necesitas recordarmo nestes momentos. Va, hoxe xa non teño corpo para mirar máis pisos. E por que en vez de lugar non compras un? Convéncelo ao teu xefe que che dea un crédito barato. Tamén podo convencelo Papa para que me faga un sitio no Vaticano. Seguro que lle sobra algún cuarto. De verdade? Non. Ah, xa che fixen os cartéis. A ver. Puxen luz no teu nome, como en Broadway. A xente vais esperrechar coa risa. Sí, sobre todo papá. Ti cala, macaco. Papá non ten por que saber nada. Vou nos poñer por toda a facultade. E polos bares da zona. Ada podía empezar por este. A clientela deste bar vaiche pouco polo inferno. Se cadra, estes teñen reservado sitio no inferno de verdade. Marchou xa teu pai? Non, agora baixa. Ata logo. Chao. Non tes moi boa cara. Que cara vou ter? Xo se tampouco puiden dormir. A certas idades un xa non pode andar de parranda. Mexan por un hai que dicir que chove. Abogado. Que, Tuto? Queres unha boa noticia? Pensei que quen vendía a prensa era eu. Acábanme de chamar do Concello. O inferno foi molesto, pero non eterno. Xa sabes de que falo. Non será certo. Sí. Non. Sí. Abogado. É vostede un dos tipos máis simpáticos que coñezo. Non diralo de simpático porque che parezo un personaxe de comedia. Non, home, digo un pouco por Deixo, esa Tuto, deixo. Vai poñendo cava na neveira. Hasta logo. Hasta logo, abogado. Veña. Sen empurrar, colega. Circulen. Por que pechades o inferno? Porque ás 9:30 da mañá non son horas de abrir unha discoteca. Como abrir? Ainda non pechou. E destolear os veciños coa música a todo volume. Tranquilo, padre, todo en orde. Hoxe poderá dormir tranquilo. Sen tempo non era, que levamos uns días. Procede co precinto, Pascual. Señores, circulen. Que están facendo? Cumprir ordes, pechar o local. Pero que hoxe actúa aquí? É lo difícil. Pechado ata novo aviso por orde municipal. Pero por que? Por barulleiros. Case funden o medidor de ruidos do Concello. Veña, circulen. Estás gafada, artista. Chicala, non me cabre ese paspán. Está todo moi ben, pero claro, o que eu necesito é algo asequible. O que vostede quere comprar é un apartamento. Querer non quero, pero non queda máis remedio. E cal sería o seu apartamento perfecto? Nunha súa palabra, gratis. Oh, por iso din os sabios que a perfección non existe. Daquela falemos de algo un pouco máis caro. Aí empezamos a entendernos. O que eu busco é un piso clariño, céntrico e con calefacción. E praza de garaxe. Claro. Moi ben, moi ben. Que lle parecería por... 5 millóns? Por 5 millóns tería un apartamento así. Por 5 millóns doulle a praza de garaxe, señor Santos. Xa, e o apartamento canto me custaría? Non, mellor non mo diga. Cree que na praza de garaxe podería montar unha cama e un camping gas? Non se poña así. Damos todas as facilidades do mundo. Sí, vereino todo máis claro en canto atraque un par de bancos, Pero se estes apartamentos están case regalados. Xa. 10 millóns do primeiro prazo. Mais IBE. Mais gastos de escritura. Mais 12 millóns da segunda entrega. Mais imprevistos. Total, pero se
Señor Santos? Señor Santos! Ai, menos mal que a policía o clausurou pola mañá. Hoxe vou dormir como un cura. Confórmate con dormir como un quiosqueiro. Bo, non me extraña que haxa crise de vocacións. Ah, nena, dalle as gracias a teu pai da miña parte. Por qué? Por axudarnos a pechar o inferno. O paz. Claro! Outro, aínda segue aberto con todos os pecadores dentro. E todo gracias a San Pedro Barreiro. Entón foi cousa de meu pai. Ofreceuse a facer a denuncia. E moveu uns fíos no concello. É un encanto ese home. Esa é a palabra, un encanto. Chego a coller un deses que estaban de marcha no inferno. Sí, ala. Hasta logo. Ei, Paula, fíxenche máis cartéis. Pois podes botalos no lixo. Primeiro vesme pedir un favor e agora pasas de min. Xa non serven para nada, Mónica. Suspendeuse a función. Pecharon o inferno. Pechado. Por qué? A xente protestaba pola música. E logo, non a escoitaban ben? Creo que habían demais. O mundo está cheo de xente anticuada. E o peor de todos é meu pai. Teu pai está metido no allo? Foi el que presentou a denuncia. E ti crees que o fixo porque ias actuar ali? Non. Ou si? Xa non sei que pensar. Ui, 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 isto dame mala espiña. Vaya cara de funeral traemos. O que tes diante non é un home, é unha víctima. Pero que pasou? Que pasou? Que pasou? Menos operarme do páncreas, de todo. Ponme unha cervexa, Miro. Unha cervexa, vale. Pero non che penso poñer ni medio gramo de xamón. Non importa, voume facendo a que me digan que non a todo. Problemas e problemas. Non teño máis que problemas. Eu de problemas sei moito. Ti sabes moito de dar problemas, Miro, pero eu necesito alguén que o solucione. O caso é non darlle mérito que eu fago. Oxe, botanme do piso e non teño un dir. Non pensarás. Se ti me dis que non me queres... Iso é o que vou dicir. Non te quero aquí. Daquela irei para a casa da miña irmá. Ah, pois vaite, vaite. A casa da miña irmá é esta, Valdreu. Me cajo nas inmobiliarias. E penso falar con ela agora mesmo. Claro, como Balbina é un cacho de pan, calquera fai dela un panteiro. Si, ou sobre todo ti. Eu non necesito enredala. A min tenme un respetiño. E máis lle vale. Oh, Miro, mete esa camisa por dentro e deixa de laretar e mobocu, bandallo. Tela controlada, cuñado. Balbina, sabes que quero camándula Dantón? Ni no sei, ni me importa. Veña, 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 menos amba e máis traballar. Verás, Balbina, tiven un pequeno despiste. Deixaches aberta unha villa no teu piso? Do piso precisamente queríache eu falar. E agora quererás que cho limpe. E a min chégame ben con darche o xantar todos os días. Antón? Espero que sexa por pouco tempo. Ah, por pouco tempo? Por que? Comerás na casa de Charo, supoño. Na casa de Charo? Sí, na casa de Charo, que vai ser tamén a túa casa. A miña casa? Porque supoño que non terás cara de lle dicir que non, Mona. Dicirlle que non a quen? A Charo? Sí, a Charo. Non, eu a Charo sempre lle digo que sí a todos. Sí, o seu xamón e as súas cervexas. E cando che pida que cases con ela? Eu casar con Charo? Vai cho propoñer ela porque ti non o fas, paspán. E decídete, que Charo non vai esperar por ti toda a vida. Non te preocupes, picarrechiño, que o teu cuñado vai che dar o que necesita. Ah, sí, de veras? Sí, toma, vai collendo unha caixa de cartón. Para que quero eu unha caixa de cartón, cuñado? Se vas dormir na rúa, terás que taparte con algo. Miro. Que? Ainda estás aquí? Pensei que ao oír a palabra casar sairías correndo. Ah, sair correndo? Pois non, xa ves que... Ai, quedaches paralizado polo pánico, non si? Hai cousas peores que casar, irmanciña. Dormir nos bancos da estación, por exemplo. Por certo, que che pasaba co teu piso? Non terás problemas outra vez co teu caseiro? Problemas co caseiro? Ah, oh, non, pero que cousas dis? Cando comemos aquí? Vai sentando, anda. Máis animado, Pois sí, é que a vida dá moitas voltas. Dará? Cuñado, non sabe lo contentas que se poñen certas persoas cando pronuncian a palabra casamento. A min acabas de dicirma e non noto nada especial. Tráeme a paella, anda.
Non xogues con iso na mesa, Roy. Vale. Ben. Vasme dicir que che pasa? A quen, a min? Non vai ser a Penélope Cruz. Non comes, non falas. Non pasa nada, en serio. Xa, non mo queres dicir. Hai tensión no ambiente, eh? Roy, ti a calar, piollo. Eu non son ningún ogro. Un pouco exixente, vale, pero sempre con boa intención. Teño as miñas manías, pero... Unhas manías moi graciosas, a verdad. Ai, sí. Por que son graciosas? Vasmo dicir, Paula? Anda, confía en min. Confía en min. Falas como un vendedor de coches de segunda man. Eu non vendo nada, son teu pai. Xa o sei. E se estiveses en garantía, cambiaríate por outro. Pero que teño eu de malo? As mulleres gustanlle os homes con máis pelo. Non é momento de parvadas, Roy. Deixa de remexer no prato e contesta. Ves? Nada do que fago che parece ben. Paula. Eu tamén vou pro meu cuarto. Quieto aí. Eu? Que fixen? Dá la vara. Pero agora vas cantar. Xa sabes que eu canto fatal. Empeza por esa bonita canción que di... Papá vouche contar que lle pasa a Paula, dudúa, dudúa. Así que a actuación de Paula era no inferno. Xusto no pub que eu axudei a pechar. Que puntería. Pero ti non sabías nada diso. Eu? Que ia saber? A min pediron unha axuda, ni canora e tuto, eu prestéillela. E de rebote estragache a función de Paula. Xuroche que non era a miña intención. Porque non sabías de que ia o seu monólogo cómico. Que se non... Sí que o sabía. De veras? Onte pilleina no medio dun ensaio. Dicía que comigo se pode facer un caldo. A que non sabes por qué? Porque tes cara de grelo. Ah, a ti tamén che parece. Supoño que Paula ten razón nesas cousas que di de min. Como cando di que as tres cousas máis importantes para ti son o traballo e máis o traballo. É que teño madeira de almirante de tanto que mando. Algo diso hai, Pedro. É que se non organizo as cousas, a casa estaría patas para arriba. E logo di que teño máis pelo no lombo que na cabeza. Aí leva razón. Cando me viches ti o lombo? Nunca, pero chégame con mirarche para a cabeza. Ai, dende logo a condenada ten certa gracia. É unha actriz dunha peza, Pedro. E ti como inspiración das moito show, a verdade. Supoño que Pauliña puxo moita ilusión en escribir esas cousas, ensaiar. E agora vai pensar que eu sabía o da actuación e axudei a pechar o pub para impedila. Demóstralle que non foi así. Como? Conseguindo que a función sexa noutro local. Noutro local. Onde? Por que non utiliza a cabeza tamén fora do despacho? Boa idea! Gracias, Charo. Non sei que sería de todos nós sen ti. Por certo, como lle foi a túa amiga? Que amiga? A que marcha para a Alemanha. Ah, esa. Ben, gracias. Ata logo. Ata logo. Hola, Antón. Que tal se ves tomar o café aquí? Non. Solucionáchelo do piso. Vou asinar o contrato agora mesmo. Vas comprar? Nin comprar, nin arrendar. Dei cunha solución máis interesante. Xa. Ui, que xa sei como son as solucións de Antón Santos. Iso é o que se chama ser un aproveitado. Chámase ter encanto persoal, Paspi. Encanto persoal. Como se apurou a subir Antón? Igual vai xa así de rápido. Hola, Chariño. Hola. Que casualidade que teñas algo importante que dicirme precisamente hoxe. E logo? Pois porque eu tamén quería falarche dun asunto importante. Caeuche algún botón da camisa? Pois agora que o dis, teño aquí Ai, un que... Antón. Era broma, muller, era broma. Veña, fala ti primeiro, eh? Verás,
teño unha sensación da que che quero falar. É algo que vole por aquí e que unhas veces sobe e outras baixa. Sí. Tranquila, muller, iso son gases. Parvo. Antón, sinto que vivo como... Desamparada. Como se non tiveses casa. Algo así. A min pásame o mesmo. A ti tamén. Como se estivese baleiro. Non comiches ben no bar? Non, falo da miña vida. Da caixa ao bar. Do bar a casa. Sen ninguén que agarde o meu regreso. Compra un canciño. Muller, hai outras posibilidades. Sí, pero piden máis compromiso. Un compromiso que quizáis ti non estás disposto a aceptar. Chariño, cantos anos levamos xuntos? Non mo digas. Son os mellores anos da miña vida. Cada día necesito máis estas manciñas, estes ollos, este piso, este sorriso. Ti hoxe bebiches demais na comida. Charo, chegou o momento de darlle un xiro ás nosas vidas. Falas de cambiar a tapicería do sofá. Non. Queres casar comigo? Estásme pedindo a miña man. A túa man e algunha cousiña máis. Pero como non faríamos isto antes, verdade? Unha muller como a ti dá sentido á vida dun home. Antón, estás seguro de casar? Nunca antes estivera máis seguro de nada. Será unha boda de 7 estralos, pero ata ese momento non quero que vivas en o teu carrapucheiriño. Múdome a vivir contigo aquí hoxe mesmo. Hoxe aquí? Fago por ti, para que non te sintas desamparada. Non escoitas? O que? As campás da boda. Anda, ponme un cafeíño, Sí. Charo, cunhas gotas para celebralo, Non hai como a casa dun. Que, abogado, un café? Deixa a Pereira, xa mo prepara a Balbina. Non prefire que yo faga eu con estas manciñas? Os teus cafés, Pereira, xa me gustaría a min saber con que están feitos. Pois dígollo agora mesmo. A verdade, non me gustaría saberlo. Tamén teño unhas duras riquísimas para mollar no café. Anda, quita de aí. Repugnante. Pediucho el a ti? Sí, ata dixo, unha muller como a ti é o que lle dá sentido á vida dun home. Por iso non o tomou mal cando eu llo comentei. Debía estar xa dándolle voltas ao asunto. Antón sabía que eu lle ia falar de casar. Sí, muller, dixenllo eu. Quería ver a cara de susto que poñía. Pois o susto deu-mo el a min. E será que por fin vai sentar a cabeza? Xusto cando eu tiña un pé en Alemanha. Vai enredo. Ai, non sei. Hai algo que non me acaba de cheirar ben. Serán as luras, como levan 15 días na neveira, se cadra quedan ben nunha empanada. Para min que falaba en serio. Seguro. Miro, é capaz de metelas na empanada. Falo de Antón, teu irmán. Entón, dixécheslle que sí? Non de todo, pero vaise mudar hoxe a vivir comigo. Pois sí que vai rápida a cousa. Pero, a ver, ti queres ese traballo en Alemanha ou non? Se soubes o que quero, non estaríamos nesta mangancha, non? Pois xa é hora de que te decidas. Postos a elixir, supoño que prefiro casar con Antón. Voulle levar este café a Pedro, que o teño esperando. Hola, irmanciña. Contigo xa falarei eu. Que tal dormiu a sexta o señorito? Como a un marqués. O cómoda que é a túa cama, Quero dicir a nosa cama. Faríala antes de baixar, non? É que eu non sei facer camas, chariño, pero non te preocupes, tes toda unha vida para ensinarme. Na vida hai cousas mellores que dar cursos de labores domésticos. Chariño, dixeches a Balbina? E logo, pensabas ocultarlle a túa irmá que vas casar? Non, claro. A ver esa cervexa. Balbina quer botar no lixo unhas luras porque levan 15 días na neveira. En canto bote contas dos días que levas ti, seguro que che fai o mesmo. Cuñado, esta mañá estabas en casa, sen piso, sen nada. Pero de súpeto apareceu un alma cándida que me vai dar cama e mantenza de por vida. Non serei eu.
Non, cuñado, como vou casar contigo? É certo, non podes. Xa estou casado con Balbina. Un momento, miñoca. Diz que vas casar. Exacto. Por fin te pillaron, Un momento, eu non dixen que ia casar. Digo que ela cree que vou casar. Colle a diferencia. Desa maneira, podo meterme na súa casa, vivir como a un sultán, e unha vez dentro, só lle darei largas a boda. E que lle contaches a esa alma cándida para enganala, Pastrán? O que elas queren oír. Unha muller como a ti é o que lle dá sentido á vida dun home. Pois eu a Balbina dixenlle... Diríaslle, Balbina, tes 20 pesos que xa chos devolverei cando casemos. Algo así, sí. Non me irás pechar o bar, Pedriño. Nós tamén temos bacalao, pero este é bacallau en salsa verde. Todo o contrario. O que quero é o teu permiso para facer aquí unha cousa. No suizo? Ajá. É que vas... Pero non me tes que explicar nada. Estás na túa casa. Gracias. Podo contar tamén con Mónica para que me bote unha man. É para darlle unha sorpresa a Paula. Hoxe pola noite no suizo. Hoxe no suizo. Hoxe pola noite. Hoxe pola noite no suizo. Padre, aquí ten a súa boa acción do día. O bar suizo preséntalles a Paula Barreiro. Arte en estado puro, non pode faltar. Será un espectáculo decente. Decentísimo. Fala do amor, a familia, desas cousas. Así me gusta, moi ben. Chao. Toma, colega. Unha parodia guaicaña a tope. Hoxe pola noite no suizo. Conta comigo a noite. Que? Necesito pasalo ben, e isto promete. Pásalo ben. Con que? Con esa comedia que vas facer hoxe no suizo. No suizo? Ei, Paula. Mola o cartel, É a miña actuación. Ás 9 no suizo. Balbina organizouno todo. Ata montou un escenario no bar. Balbina? Un escenario? Do son e das luces vais ocupar Paspi. Pero se case non ensaiei. Ainda tes tempo. Veña, móvete. Vamos. Paspi, ei, son Antón. Que? Ves coa furgona ou non ves? Sí, é que xa teño a metade das cousas na rúa. Non me deixes colgado agora, tío. A min que carallo me importa a función do suizo. Venga, fume de carozo. Paspi. Paspallás do carallo. Ainda vou ter que coller un taxi. Todo preparado? Estou que me comen os nervios. Acouga, muller, todo vai sair ben, xa verás. Gracias, Balbina. Se non chega a ser por ti. Por min? Agradece yo a teu pai. Sí, a meu pai. Se por el fose estaría nun convento. Foi teu pai quen tivo a idea de facelo aquí. Estás de broma. El non sabía que ti ias a actuar no inferno cando o cerraron, pero non quería que quedases en a túa función. Pero se papá non sabía nada disto. Sabía. Escoitou como ensaiabas onte. E non me dixo nada. Estaba doído pola parodia que facías del, pero pensou que se a ti che parecía ben así, non tiña dereito a impedilo. Dixo cho el? Sabe a ilusión que che fai todo isto. Vou ver como andamos de público. Hola, Charo. Que éxito, Non esperaba eu tanta xente. É que Pauliña vale moito. Cobre, daqui 2000. E poña 3 birras máis.
Isto do teatro empeza a gustarme. E logo din que eu non teño sensibilidade. Lembra que o 10% é para artista, oiches? Claro, pero se cadra a Paula tamén haberá que darlle algo. A artista é Paula. Ah. Xa era hora, Paspi. Estamos esperando por ti para empezar. Tranqui, Titi. Os grandes técnicos somos xente moi solicitada. É artista? Vou a avisar. Sí. Hola. Veña, esas palmas, animando. Paula. Chegou a hora, señor artista. Vou. Vai todo ben? Sí. Pensaba meu pai. Que lle pasa a teu pai? Nada, que se portou moi ben comigo, non? Ben é pouco. Ata fixo o cartel e os anuncios. Pero agora tes que empezar. Veña. Papá portouse ben comigo e agora vou no poñer podre. Titis, colegas. Donas e cabaleiros, o bar suizo comprácese en presentarlles unha actriz de moito nabo. Vive co seu pai. E iso sempre trae algúns problemas. Que me pregunten a min. Corta pelo, pues mira que pinta levas, esas patillas. Ríe un pouco, rapaz. Con todos vostedes, Paula Barreiro. Gracias. Boas noites. Escoitaseme ben? Boas noites. Vou empezar. Vivir con meu pai é ben divertido. É abogado. E ademais cree que é un home maduro. E debe ser porque en vez de criticar os seus pais, prefire criticar os seus fillos. Os abogados foron os últimos en entrar na Arca de Noé. É que Noé non sabía se deixar fora os abogados ou os dinosauros. E gañaron os abogados, pero porque presentaron un recurso, Xa ten un público no bote. E Pedro? Virá en canto remate co traballo. Meu pai sempre anda con cara de grelo. Coa súa cara, 2 patacas e un cacho de touciño. Xa faz un caldo. Meu pai é todo un personaxe. Vale, gracias. A meu pai gustan os Beatles. Xa saben aquel grupo que escoitaban os faraóns cando lles facían as pirámides. We only pin again a submarine. Para meu pai o bacalao é un peixe. Que elemento fai esta moza? Xa me gustaría velo diante. Debe ser de traca. Fixe unha lista coas cousas que eu cambiaría de meu pai. E hai 5 minutos estaba disposta a lerlla. Pero ben pensado, meu pai está ben como está. Se traballa tanto é porque quero mellor para Roy e para min. Ademais, damoslle máis de un desgusto. Por iso sempre anda tan serio. Sen ela a casa sería un auténtico desastre. E ainda por riba, sei orgulloso de min. Ben, niso estamos igual, porque eu tamén estou orgullosa del. Gústame así, coas súas manías. Papá, quérote. Ai, que bonito. O día menos pensado, vémola recollendo un Óscar. E pensar que estiven nun tris de marchar para Alemanha e deixarvos a todos. Veña, muller, non sexas parva. Pois vaya monólogo cómico, todas pingando moco. Ai, que saberás ti de sentimentos, burricán. Eu sei unha historia máis divertida que esa.
podo a contar mañá. E así quedo co 10% do artista. Sí, pero a ti o gracioso será a historia de Herodes ou a da Tila. Non, titúlase A boda de Antón. Como? A couga muller que non vai casar de verdade. Que non vai casar? Ti pensas que Antón é parvo? Miro, isto non ten gracia. Non, claro que non. O chiste ven agora. Todo é unha bola para enredar esa alma cándida. Que alma cándida? Unha pasmona que o vai levar a vivir para a súa casa. Unha pasmona que? Esta mañá andaba todo agoniado porque o caseiro botaba da casa. E agora, mira ti, xa ten casa, cociñeira e señora da limpeza. Entón era iso. Antón quedou sen piso. E todo dicíndolle a esa miña xoia: ai, unha muller como a ti é o que lle dá sentido á vida dun home. Pero... Librachaste de boa, Chariño. Ainda diría máis. Se non é por esa parva, ias ter que cargar co camándula de Antón de por vida. Vai ti saber quen será esa pobre Pánfila. Sí, vai ti saber quen será, sí. A que ten gracia a historia. Chariño, xa estou na casa. Ai, Antón, por fin chegaches. Botábasme de menos, eh? Non me daba chegado o momento de terte diante. Haberá algo rico de cear para celebrar que estamos xuntos para sempre. Terás que buscar outra alma cándida que lle dea sentido á túa vida. O sentido é a cea. Outra alma cándida. Pensar que case renuncio por ti ao meu futuro. Pero o teu futuro estando a min, pichurriña. Iso non o verán os teus ollos. Pero por qué? Que fixen eu? Aínda tes o valor de preguntar. Vale, non penso preguntar nada. Pero eu quero te, Chariño. Ti queres alguén que cociñe e che lave os calzóns. E para iso non hai que casar. O que eu digo, con que nos arrimemos xa. Pasacheste ben pasado, Antón, pero é a última que me fas. Chariño, deixa que che explique. Non quero explicación, seino todo, todo. Escoita, muller. A ver ti as cousas que lle dan sentido á vida dunha muller. Pero, Chariño, Chariño, escoita. Ai. Charo! Pois estivo ben o espectáculo. Podíámolo facer todos os martes. A ver que di Paula. Oh, hola, irmanciña. A onde vas con esas maletas? Marchas de viaxe? Non, é que teño un problemiña. Déixame adiviñar. Non será que o teu caseiro te botou do piso? Non, sí, pero como a miña irmá é hospitalaria... E por que non vas para a casa de Charo? É que anda tan ocupada cos preparativos do casamento que non a quero molestar. Ocupada, sí. Xa sabes, a data da boda, as flores, o banquete... Antón, é o home máis impresentable que hai sobre a terra. Que? Seino todo. Ti tamén? Pero... Hola, miñoca. Que? Vas para casa desa alma cándida? Oiches, xa yo contei todo a Charo. Pero... Chariño, Antón non é tan parvo como para casar. Nin contigo, nin con esa parvirola que o vai meter na súa casa. Dixécheslle iso a Charo? Iso é máis. Sí, e tamén que estabas en casa ata que apareceu esa palurda. Pero que agora xa tes todo amañado. Esa palurda era Charo. Ti chámalle palurda a Charo, que como sai. Xa o sabe, mona. Dixécheslle ti. Charo é esa parva que lle vai dar sentido a túa vida. Agora xa non, paspán, porque agora vou quedar aquí. Aquí? Antón, para! Malvina, dille algo! Non, xa xo digo eu! Antón, mira que fase! Piollo do grelo que che fas? Non querías sopa de balde? Pois toma!